Pois estamos un paseño máis cerca do bote, especialmente María Dolores, que chegou ese quinto chanzo, encantada de verse aí arriba no plató, ou non? Moi asustada e sorprendida, pero bueno. Pois máis te va a sorprender se levas os cartiños. Se queredes ter a opción que ten hoxe María Dolores de levar de aquí casi 15.000 euros, o que tedes que facer é escribirnos aí o 618388087. E así podes vir ao plató do Atrápame e levar ese premiacio, que está concretamente en 14.900 euros. Aí lo vemos. Aí chega a cifra, María Dolores, si crea, que aí están. 14.900, billete tras billete. Para iso sí, hai que acertar 5 preguntas neste minuto final. Cales son as categorías de hoxe? Ímolas ver. Hoxe xogamos con romanos, literatura, astronomía, españois e actrices. Cada acerto ten 100 euros de recompensa. Se consigues os 5, 14.900 que van para Mugardos. Preparada? Pois veña, moita sorte. E tempo, romanos. Que emperador romano promulgou o edicto de Milán que legalizaba o cristianismo? Justiniano. Non é correcto. Literatura. Que obra é a máis famosa de Virxilio? La Eneida. É correcto. Astronomía. Que planeta do sistema solar ten a atmosfera máis densa? Paso. Non é correcto. Españois. Que atleta española especialista en triplo salto gañou a medalla de bronce nos Xogos Olímpicos de Tokio 2020? Paso. Paramos o tempo. A falta de 33 segundos, e así aproveito para recordarche as que non acertaches. O emperador romano que promulgou o edicto de Milán, na que se legalizaba o cristianismo, non foi Justiniano, pensa noutro. En astronomía, buscamos un planeta, concretamente o que ten a atmosfera máis densa. Pensa en planetas do noso sistema solar, porque agora pasaches e podes tirar algún, a ver se entra. Penso aí para a segunda volta, vale? E quédanos tamén a saber esa atleta española que en triplo salto ganou a medalla de bronce nos Xogos Olímpicos de Tokio 2020. Veremos o que hai na seguinte categoría, que é a de actrices. Preparada? Pois veña, 33 segundos por diante. E tempo, non é correcto. Actrices. Que actriz interpretou o personaxe de María Ares na serie Mareas Vivas? Mabel. Non se chama Mabel, non é correcto. Romanos. Que emperador romano promulgou o edicto de Milán? Maximiliano. Non é correcto. Astronomía. Que planeta do sistema solar ten a atmosfera? Non é correcto. Españois. Que atleta española especialista en triplo salto gañou a medalla? Paso. Non é correcto. Actrices. Que actriz interpretou o personaxe de María Ares na serie Mareas Vivas? Unha actriz? Isabel. Ai, pero fora de tempo. Con Isabel ibas ben, pero non entrou en tempo. Aplauso para ti igualmente, María Dolores. Porque esa Isabel solo che faltou un blanco para que valese 100 euros máis. Era Isabel Blanco, mandamos un bico aí cariñoso a ela. Sí. O emperador romano que buscábamos era Constantino Grande, que foi o que promulgou ese edicto de Milán no que se legalizaba o cristianismo. O planeta coa atmosfera máis densa é Venus. E o atleta española de Ribeira, concretamente galega, era Ana Peleteiro, a que nos quedaba aí no tinteiro para sumar máis acertos. Iso sí, 100 eurinhos por ese acerto. Levaos María Dolores, os cartiños que levas hoxe, aí os das contigo a túa beira. Xa quere marchar polo bote de mañá, que oye, xa está en 15.200 euros. Aquí agardamos por vos. Vémonos. Ata a festa.